Señora Díaz. Grazas, señor alcalde. Bueno, vaya por diante que dende a distancia, non? Neste caso sí que ideolóxica, pero tamén dende o respeto absoluto para as persoas que hoxe están aquí e o que representan, vaya por diante que nós temos dúas eivas, non? A primeira é que, e o falamos con eles e con elas tamén, é obvio que non compartimos os usos que se lle vai a dar definitivamente a un espacio magnífico como é o hospicio na nosa cidade, pero certamente é que esos usos están aprobados neste pleno e por fin esta cidade vai a ter a sorte de ter un edificio rehabilitado e vamos a poder disfrutar pois, quizáis non dos mellores espacios da cidade, non? Polo tanto, é certo que, aínda que non compartindo o destino final dese inmoble, é certo que tamén creemos que non é o lugar idóneo para ubicar ou seguir continuando a ubicación da Cofradía de Dolores. Xa digo, con todo o respeto para esa cofradía, para todas as distintas relixións, aínda que nós, como é ben coñecido, non compartamos ningunha de elas, non? Vaya tamén por diante que nós tamén somos partidarios de que se solvente o problema, pero supoñemos que a Igrexa terá que tomar tamén algunha carta no asunto, é dicir, realmente son espacios propiamente relixiosos no que atinxe ás súas imaxes e demais, e nós, xa digo, con respeto absoluto, entendemos que a Igrexa, eu non sei se o alcalde ten que falar co obispo ou demais, pero tamén ten que aportar algunha solución a este conflicto dende a convicción de que efectivamente todas as cofradías son importantes para a nosa cidade. Dito o cual, por suposto que respetamos a Semana Santa, en absoluto empece a ubicación que hai que buscar da cofradía con esta decisión, e moito menos dende unha lectura que facemos nós da Semana Santa que, como ben coñece todo o mundo, ten que ser para nós exclusivamente turística e con respeto, repito, absoluto a todas as crenzas e a todas as relixións, a todas, non só a católica. Polo tanto, lamentando moitísimo, dende logo non podemos compartir que a ubicación da cofradía sexa o local, o perdón, o señor alcalde. Gracias, señora Díaz. Señor Río Varela. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Bueno, lo cierto es que yo no voy a hablar de ninguna cofradía, ni voy a repetir, porque creo que todos los que somos ferrolanos sabemos la importancia que tiene nuestra ciudad la Semana Santa, ¿no? Ni tampoco voy a hablar de ningún tema divino. Yo creo que esta moción que se presenta aquí es una moción política que de lo único que trata es de tomar una decisión sobre un local municipal, del cual yo tengo conocimiento a través de la presentación de esta moción, y de ahí pues viene al pleno, ¿no? Lo cierto es que en este momento pues la cofradía está utilizando desde hace más de 30 años una parte, ¿no?, del antiguo hospicio. Y desde luego yo voy a dar la opinión de nuestro grupo con respecto a esto. A nosotros nos parece el más adecuado. Nos parece el lugar más adecuado para albergar esta cofradía, puesto que la iglesia de Dolores está justo enfrente de una parte del antiguo hospicio, porque efectivamente decir que aquí los usos del antiguo hospicio ya están definidos, creo que no es decir toda la verdad. Aquí la fase que se ha aprobado es la primera fase de rehabilitación del antiguo hospicio para convertirlo en un centro de formación. Pero hay muchísimos metros cuadrados del antiguo hospicio que no tienen una asignación concreta. Y yo, desde luego... Hemos compartido contigo los mejores años y hemos diseñado tus más anheladas ilusiones. Y ahora te decimos hasta pronto, agradeciendo tu confianza con la mejor liquidación de diseños de Devota y Lomba, Javier Larraínzar, Ana Torres. esta cofradía, puesto que la iglesia de Dolores está justo enfrente de una parte del antiguo hospicio, porque efectivamente decir que aquí los usos del antiguo hospicio ya están definidos, creo que no es decir toda la verdad. Aquí la fase que se ha aprobado es la primera fase de rehabilitación del antiguo hospicio para convertirlo en un centro de formación. Pero hay muchísimos metros cuadrados del antiguo hospicio que no tienen una asignación concreta. Y yo, desde luego, y la opinión de mi grupo, va en la dirección de que la mejor ubicación de las posibles para la Cofradía de Dolores debiera de seguir siendo la misma, porque a veces intentamos llenar cosas de contenido, llenar determinados edificios de contenido y al final nos acabamos encontrando más problemas que oportunidades. Yo no quería ir mucho más allá, ¿no? Porque también sería generar excesivas expectativas, ¿no? Dada la situación en la que nos encontramos en este momento, ¿no? Pero todo el mundo sabe que la rehabilitación del antiguo hospicio va a tener una segunda fase y que esta segunda fase es adaptable. Y yo quiero recordar aquí también una moción plenaria que se ha aprobado de cara a la consecución en Ferrol de un museo de la Semana Santa, ¿no? Yo creo que, oye, pues que como ferrolanos tenemos que ir dando pasos en esta dirección, pasos que desde un punto de vista, para quien quiera espiritual y para quien quiera turístico y para quien quiera cultural, podamos consolidar uno de los elementos esenciales y característicos de nuestra ciudad. Por eso ya digo, el contenido de la moción es muy sencilla. Es decir, hay que buscar un local adecuado a las proximidades del actual, de una manera provisional. Yo estoy, y mi grupo, totalmente de acuerdo con ese planteamiento. Hay que buscar un local cercano. Desde luego, lo contrario, desde mi punto de vista, es no entender bien el funcionamiento de la Semana Santa. Y, en segundo lugar, lo que dice es, en el momento en el que se pueda, volvamos a plantear una parte del antiguo hospicio para poder albergar la Cofradía de Dolores. Y con esas dos propuestas muy sencillas que plantea esta moción, el Partido Popular está totalmente de acuerdo. Muchas gracias, señor alcalde. Gracias, señor Rey Varela. Señor Veloso. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, hai que dicir que toda esta corporación municipal, ao longo do tempo, e este goberno municipal en concreto tamén, está implicado a traballar conxuntamente ca coordinadora de cofradías de Ferrol na promoción e no funcionamiento da propia Semana Santa. Época importante, evidentemente, para a nosa cidade, e colaborando, ademais, económicamente e con traballo conxunto con a cidade para estas datas tan importantes. Nós sentímonos a gusto nesta colaboración, penso que a confradía, a coordinadora de confradías se sinta a gusto tamén con esta colaboración que estamos levando a cabo, como se vén demostrando nos últimos tempos, e todos os que estamos traballando neste aspecto, non solamente confradías e concellos, sino tamén o conxunto da ciudad, estamos todos a gusto nese traballo. Na promoción, en definitiva, da nosa cidade e na promoción, en definitiva, dunhas semanas máis importantes que ten a cidade ao longo do ano. Pero tamén temos que ser conscientes que o goberno municipal ten que dar servicio a todos os cidadáns, a todos os ferroláns. Non olvidemos que temos o antigo hospicio situado na zona urban, nun proxecto urban aprobado por unanimidade neste concello. E aparte, ese edificio leva aparelladas a recuperación integral. Esta licitación que se acaba de facer agora mesmo, despois de hai bastantes anos, a licitación, a recuperación integral do edificio. E ademais, o cumprimento tamén dun convenio que a Asociación de Hostelería para a súa formación e tamén ca Diputación da Coruña, que permite a financiación dunha parte importante desas obras nese senso. E quero decir que o antigo hospicio vai albergar un centro cívico para os barrios históricos que agora mesmo carecía deles, e que é necesario si queremos recuperar isto que sempre decimos, o pulso, o corazón da cidade e do norte de Galicia, das comarcas. E, polo tanto, é imprescindible ter un local emblemático. Ese local é o antigo hospicio, tal como votou o pleno do Concello de Ferrol no seu momento. Señor Rey tamén, aínda que ahora este dicindo que hai que cambiar os usos por antigo hospicio. Baralláronse diversos lugares, ademais, conxuntamente coa máxima representación da Cofraría de Dolores, para os usos, porque somos conscientes de que necesita un lugar donde guardar os tronos durante todo o ano, que necesita un local de reunión e pa manter os seus propios enseres a propia confradía. E se está traballando conxuntamente a alcaldía, en concreto da cidade, ca máxima representación da Cofradía de Dolores. E aí se está traballando tamén conxuntamente, eu creo que cómodos para buscarlle unha solución. E incluso nesta última reunión a que se asistiu en Madrid co Ministerio de Defensa por parte do alcalde, se estuvo barallando a posibilidades de algún local para a propia cofraría no entorno do centro da cidade. Hai unha posibilidades que hai un local municipal que está en Esteiro para guardarlo durante todo o ano os tronos e local de reunión todo o ano, e durante o mes de a Semana Santa e o mes correspondente inmediatamente anterior e posterior á Semana Santa hai posibilidades de facer unha instalación provisoria e á vista, ao cal lle parece ben a cofraría de Dolores dentro da propia Plaza de Dolores, dentro da propia Plaza do Marqués de Amboase. O retorno ao antigo hospicio, hai que dicirlo con claridade, non é posible. O edificio ten os seus usos públicos novos previstos para disfrute de todos os ferroláns, en concreto, ademais, dos do centro da cidade, para recuperar os cascos históricos. E a formación dos Por favor, está por favor, se escoitou, por favor, se escoitou con todo respeto a exposición do señor Galego. Pido que neste momento que está en posesión da palabra o señor Veloso que se lle escoite tamén. Repito, estes son os usos aprobados, ademais, polo Pleno da Corporación, pola aprobación do proxecto, e o vamos a respetar. Por certo, xa digo, aprobados no Pleno e dentro do proxecto Urban tamén, no seu momento, na súa conclusión de cales teñen que ser os usos do antigo edificio. Na segunda fase é imposible, hai que dicilo con claridade, porque a segunda fase afecta a zona onde está a Sociedade Galega de Historia Natural, e non é posible para estos usos que se presenten. E, por certo, xa digo que se está traballando ca máxima representación da Confraría de Dolores para buscar unha solución a isto que o goberno pensa que é importante darlle. E pensamos que é preciso que teña un local estable e incluso si en propiedad, pois moitísimo mellor. E a iso se compromete o goberno municipal, a apoiar en todos esos aspectos para que teñan ese local. Pero evidentemente, a volta ao antigo hospicio non é posible e hai que dicilo con toda claridade, porque os usos definitivos van a ser outros, porque están xa aprobados e licitados esas obras correspondentes. Por eso, o noso voto vai ser negativo a esta moción presentada por Independientes por Ferrol, pero co compromiso, como se está traballando, ca máxima representación, xa digo, da Confraría de Dolores, de buscar unha solución definitiva ao local que precisa a esta cofradía. Moitas gracias, señor Veloso. Non sei se quere pechar a proposta. Bueno, antes o señor Rei Varela, salvo que haya alguna outra, parece que os dos primeiros grupos non. Non, xa señor Rei Varela e logo no, parece que non queren hacer unha segunda intervención, señor. Sí, no, debe de pechar, pero polo tanto debe estar antes o señor Rei Varela. Señor Rei Varela ten a palabra e logo pois pecha o señor Ibáñez. No, vamos a ver, es que yo de verdad, es que parece que aquí, oye, pasa algo, señor Veloso, porque se traiga pleno aquí para decidir y que hablaron con no sé quién y hablaron con no sé cuánto, pero con nosotros, ¿quién habló, señor Veloso? Con el resto de portavoces, ¿quién habló? ¿Quién habló de las negociaciones, etcétera, etcétera, etcétera? Yo soy absolutamente respetuoso, como no puede ser de otra manera, faltaría más, y además conociendo personalmente a las personas. Y señor Veloso, ¿dónde está el plan de usos del que usted me habla y que yo he votado? Mire, ustedes están convencidos que las cosas que tienen en la cabeza las traen a pleno a decidir y que los demás les apoyamos en las decisiones. Mire usted, señor Veloso, miente más que habla, sabe perfectamente que el Urban se puede cambiar, que no está definido un plan de usos, que se puede hacer una segunda fase perfectamente adaptada a lo que se decida en este pleno. Por lo tanto, no pretenda encima decir que nosotros hemos votado unos usos diferentes para el edificio del que se está hablando aquí. Muchas gracias.